Baixo o título Marzo de Espectáculo, a Concellería de Cultura de Ribeira deseñou un total de 8 actividades a desenvolver ao longo deste mes. Dende o Concello apostan por este tipo de programación, unha vez mellorada a situación epidemiolóxica. A maioría dos espectáculos xirarán ao redor de dúas citas que se conmemoran este mes, como son o Día Mundial da Poesía, o día 21, e o Día do Teatro, o día 27. Tivemos pois esta pequena parálisis, como ben decía, pero creemos que as restriccións actuais podemos comezar a voltar pouquiño a pouco á normalidade esa actividade cultural que tanto botábamos de menos. As propostas elixidas serán destinadas tanto a público adulto como tamén para público infantil e familiar. Arrancarán xa este próximo sábado. A maioría delas serán no Auditorio Municipal a partir das 8 da tarde. E vamos a comenzar o día 6, o vindeiro venres, se non me equivoco, co concerto Confusion de Píscore, o venres 12 coa obra Sós da compañía Mala Sombra, o 18 co espectáculo de Talía a primeira vez, o 26 co Neno da última fila de Redrum e o día 27 coa función do Mago Rafa titulada Trío de Ases, a nova maxialidade. Como ben dixen antes, tamén deixamos ese oco para a programación de tipo infantil e familiar, para que os nenos pois poidan volver a gozar das risas, do humor, do espectáculo, sobre todo do que máis nos importa, non, que é a cultura neste caso. Para eles pois teremos Ris Ras da compañía Baobá o día sábado 13 ás 7 da tarde no auditorio, pero tamén con motivo dese Día Mundial do Teatro, día 27, pois vamos a ter unha sesión pola mañán no Centro Cultural Lustre Rivas a cargo de Xarope Tulú, titulada Bichocas, e outra pola tarde na que nos imos pois trasladar a unha das parroquias, en este caso a parroquia de Castiñeiras, e será ás 6 da tarde na Casa da Cultura da propia parroquia, non? Ali teremos Historia da Melín, de Moc Moc. Os niveis de ocupación para todos os espectáculos serán reducidos, requirindo ademais inscrición previa.